Bueno, María, xa estiven mirando, xa estuven oxeando. No, eu o primeiro que che traio hoxe son as pinturas. Non, por eso, creo que é novedoso e moi bonito. A min, desde logo, que me gusta moito. Para que vayas practicando. Vamos a ir practicando na pintura, pero ademais de practicar na pintura, vamos a coñecer a nosa cidade, a cidade de Santiago. Imos presentar dous libros, pero bueno, que realmente se complementan un outro, por eso traemos xunto, normalmente traemos un libro sempre, pero como se complementan, collemos os dous. Por un lado, imos presentar Recorrer e recordar Santiago de Compostela. Eso, é coñecelo un pouco mellor. En inglés. Anda, podemos practicar. Son acuarelas de José Baqueiro, con textos de José Antonio Perozo, e entón o que nos fai é un percorrido, pois por... Realmente é como un caderno de viaxe personal, porque, a ver, é Baqueiro quen elixe os sitios que vai dibuixar, non? Uh-huh. Pero trae, aparte dunha pequena descripción, trae unha páxina en branco, porque di que se pode utilizar para que, si alguén de fora ven, compra o libro, que apunte, é dicir, chega aquí e di platerías, pois, que me suxiriu a min a Praza de Praterías, por exemplo? É que incluso, isto xa, aí é unha suxerencia, eu recoñezo que como libreira non me convence tanta idea, pero di que se poden cortar e utilizar como tarxetas postais. Eu creo que nese caso teria que comprar dous. Un para quedar na casa e outro para repartir as tarxetas postais. Claro, porque se apuntas algo, despois... Sí, non, claro, pero bueno, podes facer unha dedicatoria, evidentemente, pero non, eu creo que... Eu estou contigo, María, que si queremos utilizalo como tarxeta, temos que comprar dous libros, porque... Pero bueno, trae... Trae, bueno, pues porque é moi bonito, moi bonito e moi característico de Santiago, este, Santa María de Sar, a Real de Sar. Aí trae unha cousa ao final que me chamou a atención. Oh, non poden faltar os xigantes. E os cabezudos. E os cabezudos. Pois claro que sí, que además son moi singulares, moi particulares, e moi das nosas festas de Santiago, tanto da Ascensión como do Apóstolo. Bueno, pues, que non son os mesmos, non sabías, no. María. Non son os mesmos cabezudos os da Ascensión que os do Apóstolo. Os do Apóstolo están na catedral. Non o sabías? Os xigantes pertencen á catedral e os cabezudos ao concello. Son dúas cousas distintas. Bueno, sí, pero sí, salen sí. Tal. É todo un espectáculo ver baixar os xigantes na catedral. Bueno, pois si eso non gustou, bonito. O que traemos despois é o mismo, colorear e recordar. Isto era... Recorrer e recordar. E isto é colorear e recordar. E nos decir, trae, pois, as mesmas acuarelas, pero en branco e negro. Para que nos lle demos color, que lle demos o color que nos queramos. Así pareceme moi bonito. Temos para ler, para ver, para escribir, para pintar. Temos de todo nestos dous, digamos, este é o caderno de colorear, este o de escribir, uh-huh. E xa ven, veñen por separado, pero realmente son complementarios. Entón. Mira, gústame como agasallo, pero vouche dicir unha cousa, gústame para min, así que eu vou empezar xa a pintar neste caderno a esta Compostela tan fermosa. E desde logo tamén vou a ler todas as notas que sobre estos lugares emblemáticos da cidade escribiu Perozo e dibuxou José Baqueiro.